Ola a todos, a todas e a todes. Estamos hoxe nunha nova conversa neste caso con Silvia Pérez Freire. Bos días, Silvia, gracias por participar con nós. Bos días, gracias a vos por invitarme. Eu son Raquel Doval, son psicóloga, sexóloga e son vocal de Sogasex. Vamos a facer un percorrido con Silvia Pérez Freire hoxe para falar respecto da prostitución, a explotación sexual e a trata de persoas. Pero antes quería facer unha breve presentación do seu amplísimo currículum. Espero non confundirme, calquera erro xa me diste, Silvia, sí? Silvia Pérez Freire é doutora, é licenciada en Socioloxía, é investigadora social especializada en violencia de xénero, ten a súa tesis versou sobre a trata sexual, configurada como un mecanismo de ocultación, un mecanismo social de ocultación da prostitución como violencia de xénero. Esta tesis, con ela, obtivo o primeiro premio da Delegación do Goberno para a Violencia de Xénero, a teses doutorais sobre violencia contra a muller. A maiores, ten outra tese que se chama, presentada no 2009-2010, Masculinidades e Prostitución, que a fixo en Salvador de Bahía, Brasil, dentro das súas estancias académicas de investigación. Colaborou coa Universidade Autónoma de Salvador de Bahía, en Brasil, en xuño-agosto de 2010, Universidade de Zaragoza, abril-xuño de 2011 e Universidade de Miño, en Portugal, no Centro de Investigación e Ciencias Sociais en febreiro e maio de 2012. Dende o ano 2007 ata a actualidade imparte docencia na Universidade de Vigo. Conta cunha amplísima experiencia, con 20 anos de experiencia profesional en intervención social con mulleres víctimas de violencia de xénero. E dirixiu o centro da Asociación Feminista Alecrín, que desenvolvía a súa intervención con poboación en contexto de prostitución. Traballou tamén durante o longo dos anos como consultora científica e de xénero para ONGs de distinta índole, e administracións públicas. É cofundadora da Rede Galega contra a Trata Sexual. Logo vamos a falar un pouquiño desto na entrevista, entonces podes explicar un pouquiño que é e cales son os seus fins. Tamén é membra da Rede Académica Internacional de Estudios de Prostitución e Pornografía e da Rede Iberoamericana de Investigación en Imaxinarios e Representacións. Nestes últimos 11 anos participou en 24 investigacións sociais, 5 delas como directora, dentro das cuales destaca o estudio exploratorio sobre análisis e diagnóstico da situación de mulleres víctimas de violencia de xénero cun trastorno adictivo en Galicia, en 2017 e 2018. Diagnóstico do hábitat e da convivencia igualitaria na cidade de Ourense, en 2019. E tamén participou no proxecto europeo Justice Science, Empowering Victims of Gender. Ten publicado 13 libros, 4 capítulos de libro e 18 artigos académicos, sendo as liñas principais de investigación a violencia sexual e imaxinarios sociais. Destaca o informe Estudio Exploratorio de Trata de Persoas en Galicia, para a Xunta de Galicia en 2013. O libro El putero español, quiénes son e que buscan los clientes de prostitución, en 2015, e o máis reciente, Victimización na trata sexual, imaxinarios e invisibilización, para o Ministerio de Igualdade, en 2019. Está incluída dentro do catálogo de profesionais expertas en igualdade da Xunta de Galicia
e a maiores de ser profesora asociada en Socioloxía da Universidade de Vigo e profesora invitada da Universidade de Santiago de Compostela, profesora tutora da UNED. É dicir, ten un amplísimo currículum e podería estar horas e horas falando da súa amplísima experiencia e sabiduría. Hoxe, tendo en conta que a educación sexual é inherente á nosa identidade, dende Sogasex queremos reflexionar dende unha perspectiva interseccional e de xénero sobre a realidade das persoas que se atopan en contexto de prostitución, trata e explotación sexual. O xoves pasado se celebrouse a 10ª xornada da Rede Galega contra a Trata Sexual, como poñendo o foco nas violencias invisibles. Entonces, a miña primeira pregunta para ti, Silvia, sería por que e para que falar sobre prostitución, explotación sexual e trata? Bueno, só comentar unha cousiña do que comentaches, que na estancia que tiven en Brasil non é que fixeron unha tese, fixeron unha tesina, non? Con respecto á prostitución da situación desa cidade. Porque, era no marco do doutorado, pero da bella, dun programa que conleva a DEA e despois a tese, pero que non ten importancia. Pero con respecto á xornada e con respecto a esos tres contextos que ti estás poñendo sobre a mesa, estamos falando de situacións, de contextos que teñen un tratamento xurídico diferente, teñen unha distinción, de feito no noso Código Penal, e tamén, digamos, que tuvo o mesmo proceso nos ordenamentos xurídicos de outros países. No España non hai ninguna excepción. En todas as sociedades, sobre todo no que atañe a violencia contra as mulleres, sempre digamos que, como hai que niveles, non, de intervención. Hai, dentro da historia, se facemos un recorrido histórico, hai determinadas prácticas que, derivado precisamente da súa, de estar moi inmersas nas valoracións que se teñen precisamente da posición que ocupa a muller na sociedade, pois nun momento dado da historia é delito e noutras non. Noutros momentos da historia non o é. O delito, de alguna maneira, marca no ordenamento xurídico aquilo que se entende que é inadmisible nesa sociedade, é dicir, se marca, aquí isto consideramos a través do Código Penal, se queda delimitado cal é aquelas conductas ou aquelas actividades, accións, etc., que na sociedade se acorda e se consensúa a través dos legisladores e demais, para que se sancione de algún xeito determinadas actividades. Gracias ao movimento feminista, moitas destas actividades e prácticas que se realizan e que implicaban directamente a muller, sufriron a modificación desa consideración do Código Penal. Eso estou falando en todos os niveis. No que atañe a sexualidade, tamén, de feito, podemos lembrar, ainda non fai moito, creo que poderían recordar as nosas aboas, que unha agresión sexual dentro do ámbito do matrimonio non era penada. É dicir, eso é moi, con eso xa estou de alguma maneira poñendo de manifesto isto que che estou comentando, non? Co tema da trata, da prostitución e da explotación sexual pasa o mesmo. É dicir, a sociedade aínda non ten a consideración, aínda non os legisladores, derivado precisamente como no seu día pasou ca violencia de xénero no ámbito da parella, non? Que se tardou en dar o paso en considerar que é algo que ata fai nada, ata fai 20 anos se circunscribía a un ámbito privado, era a palabra dunha persoa contra a doutra, non había elementos, de alguma maneira non se definían os elementos probatorios mediante os cales unha muller podía dar a coñecer esas situacións de abuso, de vulneración dos seus dereitos, porque, ata fai pouco o matrimonio casi como que era, ahora non, que é unha institución que permeou os valores igualitarios, pero hasta fai pouco, digamos que era casi como pasar a ser propiedade de, non? A todos os efectos.
E dai pois, esa consideración de que a agresión sexual non se entendía, non? Dentro, bueno, pois no tema das violencias sexuais aínda queda moito por facer. E precisamente derivado desto se fai esa distinción legal aínda de que solamente unha parte de eso que moitos teóricos a consideramos violencia sexual en todos os seus contextos, dá igual que a persoa consinta ou non consinta, dá igual as consideracións que se están tendo agora respecto a cando é delito e cando non, pois na nosa sociedade, en concreto en España, non por exemplo noutras, pero si en España, pois só considera delito a trata sexual, que é cando se produce un proceso mediante o cal unha persoa pasa a ser captada, trasladada para a explotación sexual. Eso é unha gravísima, e se entende no noso Código Penal como unha gravísima vulneración dos dereitos humanos e ten unha sanción. Hai moi poucas condenas, se persigue dunha maneira que se queres afondamos non nela, pero hai moitas eivas, non? Esa persecución do delito, pois bueno, levamos 10 anos no Código Penal cunha lei que tipifica isto como delito e, bueno, digamos que as institucións están adecuándose, non? Están engrasándose na persecución deste delito. Pero hasta fai pouco non era. Eso conleva pois unha serie de prácticas tamén que se queres afundamos nelas, non? Que ainda hai moito que aprender, requiere unha concienciación, unha sensibilización e iso importa tamén na persecución do delito, porque na medida en que a vontade social na medida en que esa sensibilización social as institucións se implican máis, teñen máis vontade de perseguir según que tipo de delitos e se articula unha resposta institucional pois acorde á rigurosidade como se entende, non? A comisión dese delito. A ver, de alguma maneira xa nos di algo que moi grave, aínda que se pon no papel, moi grave non debe considerarse cando a explotación sexual tamén é delito no noso país e non se persegue, de facto. Entón, se estipula, eso sí, houve cambios, houve vaivenes nesta consideración, esta é considerada delito, sempre cando se produzan determinadas condicións a hora de definir as condicións desa explotación sexual, que a persoa non pode contemplar outra vía de oportunidade, hai unha serie de gravosas, se entende, onde se estipula a comisión dese delito. En calquera caso, non hai, aí sí que digamos que non houbo nin hai unha preocupación de perseguir o delito da explotación sexual ata o día de agora, polo menos. E, despois está a prostitución que de alguma maneira non se enmarca dentro destes dous contextos. A explotación sexual é cando hai un terceiro que se lucra da prostitución allea, aínda co consentimento desa persoa. E a prostitución é cando non media ningún terceiro, digamos que é a persoa que establece as condicións mediante as cales se pacta un sexo a cambio de diñeiro. Eso non está penado, a prostitución, no noso país, eso é importante dicilo, é dicir, ninguna persoa que exerza a prostitución nin está cometendo ningún delito, nin é ningún delincuente. Eu creo que é importante dicilo porque parece como moitas veces o tratamento que fan os medios de comunicación, a verdade é que moitas veces coloca as mulleres que son as principais persoas que son oferentes de considerar o sexo a cambio de diñeiro, pois de algún xeito a prostitución é importante que non sexa considerado delito por iso, para non colocar nunha situación de vulnerabilidade as mulleres, non? Eu creo que o feito de que as mulleres sexan precisamente as principais oferentes neste sistema xa nos di moito, non? Xa nos di moito con respecto á igualdade de oportunidades, con respecto á equidade, con respecto a moitas consideracións que debemos de facer de xénero neste fenómeno. Eu creo que a prostitución non debe prohibirse. Eu creo que tamén iso é moi importante deixalo claro porque
porque moitas veces cando se ten unha concepción abolicionista da prostitución, moitas veces se confunde con que queres prohibir a actividade, e a abolición non persegue eso. A abolición o que persegue é que é o sistema que oprime e que de alguma maneira coloca nunha posición de debilidade as mulleres nesa situación non se admita, non se é admisible. Entonces enténdese que se debe orientar todas as políticas públicas hacia mermar o mercado sexual porque se considera que o mercado sexual é ilícitimo. Entendemos que o sexo, e se queres falamos, adentrámonos aí tamén, non? O sexo ten que darse en condicións de liberdade, ten que darse en condicións igualitarias, e iso implica que a persoa non pode verse, o seu consentimento non pode verse viciado por condicionantes que definan ou que quebren a vontade para someterse á disposición de outra persoa, ao prazer de outra persoa. Entón, como se considera legítimo, enténdese que se debe desenvolver unhas políticas que vayan a mermar ese mercado. E iso pasa por penalizar os clientes de prostitución ou puteros, como queramos denominalo, e desenvolver políticas de apoio, de verdadeiro apoio, para que as mulleres non teñan que estar considerando a posibilidade para poder levar unha vida autónoma e libre, como ten dereito toda persoa, pois a verse sometidas a pensar que teñen que ofrecerse pois neste mercado, non, de sexo a cambio de dinheiro. Non se escoita, Raquel. Que para non interrumpir tiña o micro silenciado. Queres que o apague eu tamén? O micro? Non o vou apagar eu para que non me volva a suceder isto. Claro, o consentimento é algo que está no centro e que determina moito a liberdade con respecto do que se fai, non? Entón, se tiveras que definir, explicarlle, non? Como a persoas que son moi alleas a esta realidade social, cal é as claves para definir prostitución, explotación sexual e trata, con que claves as definirías? Entendendo xa todo o que dixeches, non? Que a nivel penal, bueno, pois a explotación sexual, aínda que está recoñecida no Código Penal, non hai sentencias condenatorias ao respecto. Na trata hai un longo camiño, pero aínda queda por facer, non? Entonces, como serían como as claves, como para que... Eu creo que a clave está en entendelo como que todo é un continuo. É dicir, de feito, nas trayectorias vitais das mulleres, e ti ben o sabes tamén, de algún xeito transitan por cada un desos contextos en función das necesidades de supervivencia, porque estamos falando de que a prostitución en calquera destes contextos son estrategias de supervivencia. Entón, desde o mesmo momento en que apreciamos isto, e o vemos trasladado na vida, non? Na trayectoria vital de cada unha delas, dámonos conta de que constitúe como un continuo, non? Como que é un proceso onde é máis, eu teño coñecido vítimas de trata que pasan a prostitución derivado despois de sair dun calvario que viven, claro que se vive como un calvario, non? Se vive unha situación moitas veces moi extrema, perante a falta de oportunidades, cargas familiares, etcétera, se ven abocadas, non, coaccionadas a poder considerar a posibilidade de que esa é a única maneira de que teñen de adquirir ingresos. E despois está algo moi perverso, creo eu, que é que a propia sociedade, derivado dun imaginario da prostitución ligado a ese... esa puta feliz, digamos, non? Como que é inocuo. É dicir, a sociedade está por valorar, de feito aí os profesionais temos que volcarnos, penso, e os profesionais en volcarnos en reconocer o dano que xenera a prostitución, o exercicio da actividade, de que maneira o impacto social e psicolóxico individual nas persoas que o exercen é tremendo, está aínda por calibrarse. Entón, claro, se non se recoñece o dano, pois enténdese que a práctica non é inocua, entonces ao final incluso podría haber, e de feito está habendo, perfis de xente que ao mellor considera esta posibilidade sin haber, ao mellor, sin que sexa unha estrategia de supervivencia, ou por, non? E aí a sociedade ten unha responsabilidade tamén, as institucións temos unha responsabilidade tamén, entón, claro,
creo que a clave está en ver que é un proceso que se desdibuxan os límites constantemente na trayectoria vital dunha muller principalmente, e eu creo que esa é a clave principal para poder entender non todo este entramado, porque a verdad que é un entramado así como que de feito, bueno, e ti tamén ben o sabes, é difícil de recoñecer a situación de trata, non se sabe enseguida, non é algo aí que se detecte dunha maneira clara e meridiana, algunhas veces sí, pero hai outras veces que realmente se require un coñecemento da persoa, das condicións nas que se atopa, que exixe tamén un proceso, co cal, claro, onde están os límites, non? Os límites se desdibuxan, despois está que no tempo tamén, que vamos a considerar unha vítima de tanta, con que caducidade? Por exemplo, non? É dicir, se eu fui o ano pasado ou se caduca aos 5 anos, os 10, non? É dicir, cando en realidad o dano mellor está presente, non? Aí eu conocín, pois claro, a vítimas de trata que a mellor a súa experiencia, a ser vítima deste delito pois foi fai 10 anos e ainda se están recuperando a día de hoxe, non? De ter vivido iso. Claro, a lei ten que contemplar esas cousas. Claro. Polo tanto, das na clave de varios aspectos. Como entendo eu, claro, son anos de experiencia, non escoitando relatos, entón é un continuo de violencia, non é realidades sociais que se compartimentan. E logo está o que falabades na xornada tamén, a pegada psicolóxica, a huella psicosocial do exercicio da prostitución, de que, bueno, hai como un impacto onde o que ti dis non é inocuo, non? Polo tanto, como se posiciona? Ti tes unha trayectoria longa no movimento feminista, o propio movimento feminista ante a realidade da prostitución, pero tamén entendendo a prostitución, a trata e a explotación sexual neste continuo, non? De violencia, nesta línea. Claro, a ver, tamén eu creo que é importante dicilo, en que moitas veces tamén se desdibuxa iso. Sí que é certo que eu creo que hai que recoñecer que dende os inicios o movimento feminista, desde as primeiras sufraxistas, abolicionistas, é dicir, sempre foi evolucionista. É dicir, eso non é nada novedoso, é dicir que, a ver, é que ese é o novedoso, porque o que ao largo da historia se nos demostrou é que legalizar e prohibir sempre se fixo. Sempre houve políticas orientadas a iso. Desde a Grecia greco-romana, é dicir, sempre houve iso, non? Sin embargo, o novedoso foron precisamente os movimentos feministas que dixeron, e xa aquí houve na Segunda República a intención de crear unha lei abolicionista, bueno, houve, de feito, unha lei abolicionista, non, do sistema prostitucional, e iso conlevaba a afrontar e confrontar cuns valores, precisamente para dignificar as mulleres que estaban nesa situación. Que pasa? Que eso se desdibuxou porque, bueno, desde que o movimento feminista permeou en todas as... E iso está moi ben, non? Que pasou, digamos, a franxa da masa crítica que normalmente parece que solamente o teñen algúns grupos específicos, permeou a moitos outros movimentos bueno, que ao mellor non veñen do feminismo, pero que teñen tamén unha clara reivindicación de dereitos de outros grupos sociais que tamén están en situación de opresión social, pois aí é cando surden voces e foi cando, digamos, naceu o que se considera dentro da denominación habitual traballo sexual. E iso pasa por considerar, porque, bueno, eu que teño falado tamén con moitas teóricas e antropólogas que tamén teñen consideran, non, que aínda que no fondo creen que o camiño é hacia a abolición, ou polo menos iso que me teño atopado normalmente, se ten esa consideración de chegar a que debe desaparecer e todo o que se oriente a que eso, digamos, desapareza, pois claro que pode ser positivo, non? Pero que a consideración de traballo social, de traballo, perdón, sexual é
derivado da necesidade de, eu creo que iso é un erro, pensar que dilúe o estigma social por darlle ese recoñecemento como actividade laboral. Entón, que eso axudaría a, de algún xeito, a colocar nunha posición socioeconómica as mulleres e, sobre todo, no estatus de dereitos, as mulleres que exercen a prostitución pois, nunha posición máis elevada, non? Como máis con outro recoñecemento social. Claro, eu creo que, honestamente, penso que non vai producir eso socialmente. Eu creo que desde o mesmo momento en que recoñeces unha actividade que xenera un dano que de alguna maneira o produto que ti legitimas xenera un dano e pon en unha maior situación de vulnerabilidade, de integridade física, de alguna maneira de risco á integridade física das persoas, e que eso crea pedagogía social, é pasar a outro marco de dereitos, penso. E eso na sociedade ten un impacto tamén. Na sexualidade tamén ten un impacto. Nós podemos facer a consideración de que o sexo é un produto de consumo. Bueno, podes pensar teóricamente iso, pero sabes que culturalmente non é así. Ti sabes, claro, que estaríamos esquecéndonos de que as persoas, a implicación e o que conleva íntimamente e o impacto que ten na nosa psicoidentidade, as relacións que mantemos íntimas, é de tal calibre que sabes que culturalmente o sexo non é como rascarte a nariz, porque ti tampouco querrías que o teu irmán che rascara a nariz, según en que contexto, é dicir, en fin, ten unhas implicacións que non é como calquer outro produto. Nos estaríamos esquecendo diso. Entón, claro, eu creo que é algo falaz. Entendo que ten esa unha ben intencionada maneira de entender que eso podría mellorar a situación das mulleres, pero pareceme falaz no sentido de que o que debemos é de otorgar dereitos por ser mulleres, non por ejercer a prostitución. Sabes o que te digo? Entón, claro, eso pasa por, claro, sí, eu de feito moitas veces coincido en moitas reivindicacións que as persoas que pensan que a prostitución é un traballo sexual, porque sí, claro que teñen que ter dereito de poder circular, permiso de residencia, que sí, sanitario, sí, claro, pero por ser mulleres, non por estar ejercendo a prostitución. Entón, claro, moitas das vulneracións de dereitos que lle pasan e que pasan moitas mulleres que exercen ven derivado do estigma social, efectivamente, pero ese estigma social non sei por que se considera que se vai diluir, por darlle categoría de actividade laboral, porque ao largo da historia temos demostracións de que cando se fixo iso, o único que fai é ao contrario, dá máis cancha para que se exerzan abusos e a consideración de que ti efectivamente acabas convertíndote como que ofreces como produto. É dicir, hai como unha especie de que te subsimes, non? Dentro do propio... Entonces, claro, bueno, son cousas que está por traballar. É unha pena, porque a verdade é que o movimento, todos os grupos que teñen ideoloxía feminista, a verdade que teñen unha posición crítica cos fenómenos sociais, eu penso que aí non deberíamos de estar... non deberíamos de ter divisións, porque, bueno, entendo que isto é algo clave tamén, é un tema punteiro e esa unión, a verdad, que nos faría moito máis fortes para afrontar o que nos consta que é un marco de violencia sexual, en definitiva. E, claro, eso vai retrasar seguramente que desenvolvamos políticas públicas xustas, non, neste marco, pero, bueno, é algo que, bueno, o movimento feminista eu penso que poderá superar. Claro, nese camiño ese camiño, non? Se está construindo, leva moitos anos construíndose. Xusto falábamos de dereitos, non de algo que poda ser subsidiario á persoa, de cosificar as persoas, de cosificar os corpos. Falamos de dereitos das mulleres
En relación aos dereitos das mulleres, tamén te quería preguntar como, na túa opinión, que papel representan para ti, e na túa experiencia, que é moi longa, o acompañamento dende a xustiza, dende as institucións, as administracións públicas, dende as forzas e corpos de seguridade, dende os propios centros de saúde de atención primaria que van a atender unha muller porque ten unha ITS ou ten algún tipo de afección que non ten por que ser unha ITS, require atención médica. Como na túa experiencia, como é o papel das institucións? Sei que é unha pregunta moi ampla que engloba a moitas institucións, ONG, recursos, non? Que Bueno, están... creo que hai que partir do feito de algo que moitas veces se esquece, e aí sí que vou facer un pouco de reivindicación da miña disciplina, que é a socioloxía, porque precisamente a parte que se constata é que é un feito social, non é cuestión de opinións. Claro, tendemos a pensar que os profesionais, dependendo que profesionais, porque a verdade é que a mellor tendemos a pensar que iso lle pode pasar pois a unha traballadora social, pero a un xuez non. A unha sueza non lle pode pasar isto, que é que seamos permeables aos estereotipos de xénero. É dicir, toda a poboación, e os profesionais incluídos, estamos socializados, interiorizamos unha maneira, un marco mental determinado que nos sitúa ante un fenómeno cun punto de vista de referencia e permea a nosa visión, a nosa actuación, os nosos xuicios de valor, permea todo. Entón, claro, por iso é tan necesario, penso, e máis no social, pois, que nas ciencias sociais traballemos todas as disciplinas aunadas, porque a mí me pasa con respecto a min, a miña socioloxía serviume de moito para deconstruir moitos elementos das que eu non era consciente que son culturais, porque claro, estamos na nosa disciplina, estamos constantemente discernindo que é cultural, que é non, é dicir, vamos a ver, e de que maneira a cultura pois intervén, non, nas nosas conductas, nos nosos pensamentos, na nosa... Bueno, entón, claro, isto que é un traballo moi longo, é un proceso tamén moi longo, porque de construir todos estes elementos como profesionalmente ti podes estar entrenado para facelo, pero ti tens que desaprendelos, para poder aprender outra vez outra maneira, desenvolver outra mirada hacia eso que ti viviches, que te criaron con iso, con esas concepcións. Entón, iso tamén pois conleva un proceso, unha etapas, e tal. E iso é moi lento, é dicir, eso sabemos os sociólogos en eso, claro, de feito xa falamos de que para adquirir os status de igualdade, claro, cando lle contabas vos, é dicir, é que se estima que ten que pasar 5 xeracións, imagínate, claro, que eso, claro, en historia eso que poti é. Entón, claro, nós non o vamos ver, pero bueno, nós non o vamos ver, pero, e bueno, e se todo vai ben, se todo vai conducido hacia eso, porque claro, con todos estes vaivenes, non de, pois é difícil. Entón, se un que xa ten esa sensibilidade e aprende a facer todo iso, ainda así ten que incorporar, deconstruir, aprender a desaprender para aprender outra mirada e tal, imagínate aquel profesional que dá por feito mellor, normal, porque facemos todos. Claro, entonces como tamén facemos con respecto á psicoloxía moitas cousas, verdade? E require primeiro coñecemento, formación e despois aprendizaxe. E iso pois é algo que non tomamos suficientemente consciencia cas institucións, porque eu, por exemplo, aínda me sigo sorprendendo de como se reproducen os suizos, por exemplo, por parte dos sueces e das suizas, porque se outra, non por ser muller tes patente de corso para poder, non, xa eu vexo as cuestións de xénero, non, moitas veces xa pode ver mellor calquera outra persoa que non ten que ver, sabes? É dicir, entonces, os fiscales, as fiscales, é dicir, os policías, incluso nas ONGs, porque moitas veces cando empezas a traballar, pois tamén, bueno, ti tamén estiveches traballando, non? En moitas,
É dicir, nesa trayectoria non é o mismo a mirada que tes hoxe como profesional que a que cando empezaches, non? Claro, Que viñas de outras, realidade social. exactamente, entonces Sí, claro, todo claro. aporta. Eu creo que niso todos os profesionais debemos de ser conscientes de que cada disciplina pode aportar moito de cara a como podemos afrontar isto dunha maneira que xenere o menos dano posible, non, ás persoas afectadas. E precisamente me sigo sorprendendo como na xudicatura, pois non sei, debe ser que por ser sueces e suezas deben de, non sei, pois aí vemos tamén que non hai perspectiva de xénero e iso é fundamental. Non está incorporada na normativa e iso fai que os sueces pois tampouco entendan que deban desenvolver esa mirada. Entonces hai que formar. Hai que Claro. formar para que a desenvolvan e a todos os niveis. E as institucións realmente aínda non están preparadas, pero xa non só cuestión da trata. Eu creo que todo o que atañe a cuestión de xénero ou que atañe ao que somos as mulleres. Porque, bueno, pois mira a sentencia que houve fai pouco, non? Con respecto a unha custodia e juzgando o hábito rural como que non era un hábitat razoable para que a vida dun neno se desenvolva de forma de forma normal e rica e vamos. Entón, claro, hai moitos presuizos, moitos, e iso é inherente ao ser humano. Entón, hasta que non tomemos consciencia diso, claro, pois facemos consideracións de determinados profesionais que só por ser ese tipo de profesionais parece que teñen a sabiduría infusa de sabelo todo, e non é certo. Claro. Eu creo que o que buscamos tamén con esta entrevista é abrirnos a reflexión de que as administracións públicas e as ONGs e os forzas e corpos de seguridade os compoñen persoas. Na medida que os compoñen persoas que están socializados, é preciso dar un espacio ao que te dis, a de construir, a actualizarnos, e que a veces as institucións son como compartimentos estancos que teñen un modo de arcellar o traballo que non se revisa, que non se actualiza, que non é dinámico, que se queda como caixóns onde ti ordenas, me dá tranquilidade a min porque sei que aquí está o xénero, aquí está a trata, aquí está, pero non é unha realidade que se compón de maneira aislada. Todo ten que ver, non? Neste Claro. país, non? Entón, fai anos xa, moitos anos, que eres cofundadora da Rede Galega contra a Trata. En relación a coller esta lanza, non? Do traballo en rede, de compartir dende diferentes disciplinas, dende a mirada multidisciplinar, dende sumar, non competir, non, porque o foco está nas persoas que exercen a prostitución e que son vítimas de explotación sexual ou a trata, non? Con que fin nace a Rede Galega contra a Trata? Pois precisamente nace coa finalidade, despois de facer un diagnóstico moi parecido ao que acabas de facer. É dicir, a rede nace para poder establecer un espazo onde poder aunar as distintas... Primeiro, as entidades que traballaban de forma e que traballan de forma directa con as persoas vítimas, non? Ou afectadas, non? Deste contexto, entón, de violencia. Entón, a rede sería para crear esos espacios de unión e de conversación e de debate, en fin, de feito nas súas finalidades ten a de poder impulsar que se pudera facer como un observatorio, non? Para poder investigar isto dunha maneira conxunta e que formara a rede, de feito, ten a concepción de ser plataforma civil, e como plataforma civil que poderan integrar nelas todo tipo de institucións para que, aínda que en principio somos as ONGs as que estamos presentes aí para poder articular unha forma coordinada na atención ás persoas non afectadas,
a idea é que a plataforma sexa aberta para que todas, é dicir, que teña poder para poder integrar a todas as posibles institucións implicadas e que tamén este orientada á difusión do fenómeno na sociedade para que se sensibilice, se conciencie de que esta é unha problemática que non é aillada, que é algo que nos implica a todas as persoas, non é só algo. Evidentemente a persoa afectada está moito máis, claro, ten outro tipo de relación, non, co tema, pero na medida en que a sociedade tome consciencia de que isto nos implica a todos e a todas, é cando podemos realmente articular unha resposta institucional acorde á rigurosidade que exige este fenómeno, senón, pois bueno, estaremos dando paus de cego, non, constantemente. Ao final o mensaxe que queremos trasladar é que é responsabilidade de todas nós como sociedade o impulsar ese cambio sumando esforzos, non? Da mesma maneira que se eu estou escoitando gritos, berros, golpes no piso de arriba, vou a chamar para apoiar, pedir auxilio, da mesma maneira, non, crear ese código en prostitución, en explotación sexual e trata. Creo que nese senso as persoas que se atopan neses tres contextos necesitan sobre todo desa solidaridade social que aínda non conseguimos que a teña, así como no ámbito da violencia da parella, si hai esa sororidade, non, hacia a víctima, nestas situacións aínda non chegamos a ter ese status, por iso que non se chega a ter ese status. E eu por iso sí que creo que temos que volcar tamén os esforzos, a intervención, por suposto, directa, é algo que hai que coordinar e hai que mellorar e sobre todo apostar por unha boa calidade, non, na intervención, pero a sensibilización social é crucial, porque é o que vai rendir conta, é o que vai dar conta, non, de que as institucións se preocupen de engrasar ben esa resposta para afrontar esta vulneración de dereitos. Claro, moi importante o que dis. De feito, me parece importante tamén visibilizar que a Rede Galega contra a Trata recibiu a Medalla Castelao, unha resposta e un recoñecemento tamén que o traballo en rede, a suma de esforzos, ten un recoñecemento, e iso é un paso máis, non? O Premio Clara Campo Amor tamén, non, Silvia? Sí, ese foi no 2020, que é o premio que otorga o Concello de Ourense tamén, as entidades que teñen iniciativa e que consideran que a súa labor é exitosa e de calidade e que son merecedoras dun premio en prol da igualdade, non? Entón, bueno, nos encantadas, a verdade, de recibir ese recoñecemento e, bueno, esperemos que as jornadas, penso que xa están consolidadas, que xa se iniciou fai máis de 10 anos e, bueno, digamos que é unha cita anual que nos reúne e que nos fai volver outra vez a incidir sobre a necesidade da nosa existencia, non? E de poder tamén trasladar á sociedade civil as nosas preocupacións e tamén o coñecemento que podemos ter sobre a evolución que está tendo o tratamento tamén da trata, que é importante, e ver que é o que debemos de mellorar. Polo tanto, xa entramos nesta fase final da entrevista. Cal sería a túa reflexión, sobre todo poñendo o foco na situación actual de pandemia que estamos vivindo todavía hoxe en relación a mulleres, na súa maioría, que están exercendo a prostitución, que se atopan en un contexto de explotación sexual ou trata? Bueno, eu creo que en xeral a situación de pandemia repercutiu no status de igualdade de todas as mulleres. Houve un retroceso, claramente, de feito eu non sei hasta que punto está por calibrarse, non? Cal vai ser o impacto deste retroceso, porque a situación de maior precariedade da vida en xeral que se dou ca pandemia, eu creo que afectou de forma primixenia ás mulleres
e iso é algo que a ver como vamos a recuperarnos, non, de todo iso. E claro, e especialmente das persoas e das mulleres fomos as principais afectadas desta situación en términos en todos os términos, non? Eu creo que hai que falar da ética do cuidado en xeral, para homes e para mulleres, pero as mulleres temos que estar no centro e a vida ten que se colocar no centro. E para iso, pues, temos que tamén tomar consciencia de que as mulleres que están en situación de especial vulnerabilidade, que entre elas están as mulleres en situación de prostitución, as mulleres empobrecidas, as mulleres que están sin poder ter un teito, as mulleres que están en extrema pobreza, porque as hai tamén aquí en Galicia, e bueno, nunha situación que isto, bueno, pasa a ser pois moito máis grave, non? Temos que de alguma maneira articular que as institucións pois poñan os recursos suficientes para intentar paliar a situación das máis débiles. E eu creo que aí se colocan tamén as vítimas de trata, de explotación e de prostitución. E a mí o que me preocupa tamén é o que vexo nos foros, non, que comparto cada vez máis, e agora que estás un pouco máis achegada a esa retaguarda do discurso, non tanto da intervención, a mí preocúpame moito o canal de incoherencia que existe entre o discurso e a acción. É dicir, temos moi claro o que debemos dicir, pero despois non o aplicamos realmente, realmente non se leva a unha práctica efectiva. Pasa en xeral que as institucións tamén, é dicir, claro, a min, bueno, pareceme ben que existan as institucións ou representantes das institucións que sepan xa un montón de cousas que teñen que ter en conta, pero a mí interésame máis que estén integradas nos seus protocolos de actuación e que estén realmente, que iso se traduza na práctica profesional, cousa que eu creo que non está o suficientemente aínda desenvolvido. Eu creo que si sabemos como se debe traballar, pero non estamos traballando como se debe. Sabes que non? A ver, é un paso importante saber como debemos facelo, eso, a ver, peor sería que non o soubéramos, non? Pero eu non sei hasta que punto estamos articulando realmente esas sinergias necesarias, incluso individualmente, incluso de forma segmentada, pero xa digo que a nivel rede non se está traballando, é dicir, eso, entón, eu creo que temos que empezar a ser coherentes, é dicir, realmente ser coherentes no noso discurso, porque entonces estamos realmente dando a imaxe hacia a población civil que non sabe como se intervén, estás creando a imaxe de que, bueno, pois entón se está traballando así, entón xa está, non hai, non, xa parece como que non, bueno, pois xa está, non, xa estamos facendo o que debemos e xa está, non hai máis, solamente facemos o que podemos e xa está, entonces, e non é certo, non é certo. Entón, aí creo que debemos de ser máis, eu vexo que temos que ser honestas e que temos que saber recoñecer que moitas veces, é dicir, non caer no discurso político, porque os políticos, bueno, pois, é que eu creo que as políticas teñen que ser efectivas, e na medida que non sexan efectivas teñen que rendir contas como políticos e políticas. E claro, se eso non se fai, se crea un caldo de cultivo na sociedade de impunidade. Esa percepción de impunidade que chegue tamén aos ámbitos profesionais, se seguimos nesta línea, me refiro, sabes o que digo? Como que dá igual como traballes, dá igual como faga a cousa, dá igual como tal, bueno, sí, eu creo neso, digo, pero... Entón, claro, realmente está en detrimento da calidade e está en detrimento de realmente chegar cumplir os objetivos reais e ser efectivos no que facemos. E a mí eso, por exemplo, esa é unha cousa que me preocupa porque é o que vexo, eu estou facendo, é dicir, é o que eu percibo e eso me preocupa porque eso pode estragar moito traballo avanzado
moito traballo avanzado, non? E parece como que estamos nesa renovación constante onde os profesionais que veñen novos non fan esa mirada de aprender dos que xa, non? Dos que xa se leva moito tempo nisto e se están cometendo os mesmos errores que fai 10 anos na intervención, os mesmiños. E diste, pero como é posible? É dicir, que pasa? Non hai esa... Iso é porque non se está facendo, penso, non se está cumprindo e facendo o que creemos que debemos facer. Entón, é que estamos condenados a repetir a historia. Entón, xa non serían 500 anos, xa non serían 5 xeracións. Sería, a saber, estamos sempre na roda do muiño, non? Quer dizer que, claro, así están os jóvenes que creen que a violencia de xénero é unha película, non? É algo como que non existe, que é algo que, bueno, que din algunhas, pero porque teñen distorsionada a súa percepción da realidade. Entón, claro, hai que ter cuidado con iso, porque entón aí sí non avanzamos como sociedade. Claro, temos a perspectiva, mira o que pasou en Afganistán. Sí. Non é que teñan unha promoción de dereitos, pois bueno, xa coa mirada aquí no territorio e aquí en Galicia, non? Como agora, como para rematar, con isto que dis tamén da ética dos cuidados, de poñer atención a aprender das persoas que levan traballando en este terreno anos e que se traslada, bueno, as persoas novas que entran, é moi importante reflexionar sobre a mirada de xénero. Que lle dirías á sociedade, que as persoas que poden escoitar esta entrevista como claves, bueno, sería como sensibilizar ante estas manifestacións de violencia de xénero que están máis invisibilizadas, non? Bueno, eu creo que o idóneo sería formarse, é dicir, cando un realmente... E eu penso que esa formación, en la que sexa nun primeiro momento aparentemente arbitraria, con distintas... Pois isto é buscar distintas fontes, e dá igual que non pensen ou que non cadren ca túa percepción do que, porque entón te axudará a reafirmarte. Entón, sempre ben, eu de feito teño moita máis bibliografía da xente que non pensa igual que a mí que da que pensa igual que a mí, precisamente para poder afianzar a miña posición, porque eu creo que sempre ben replantearnos as cousas. E facernos preguntas. Eu creo que a persoa que ten claro a resposta sempre certera é que entonces o mellor non explorou suficientemente as preguntas que en todo momento nos temos que facer e replantear e volver a... E eu creo que iso é algo que, por exemplo, eu aprendí, bueno, de alguma maneira na nosa profesión, na socioloxía xa nos entrenan para iso, pero no doutorado coa aprendizaxe da teoría dos imaginarios sociais, digamos que foi xa a volta de torca diso, porque o que fai os imaginarios sociais precisamente é desmarcarte do que tes aprendido para poder ver a realidade dende outras ópticas, non? E iso axuda precisamente para plantexarnos as preguntas de outra maneira, non pensar que a mellor o que nos estamos equivocando é precisamente en facernos unhas preguntas que non son as que atañen o que queremos resolver na problemática social. Entón, por iso estamos a mellor moitas veces dando voltas a cousas que non teñes... saca eso da prelación a ver que é o que pasa. E o mellor resulta que aí é onde empezas a entender por que pasa desa maneira. Claro. Non? Entón, bueno, eu creo que eso é o que eu diría, non? Que a persoa que se preocupa, que se ocupe de formarse, porque eu creo que eso sempre vai levar a unha boa meta, non? Claro, volvemos como a liña de conversa do inicio, que como é responsabilidade tamén individual, buscar estes coñecementos e logo tamén propoñer espacios de reflexión, de debate, de repensar, de que as verdades non son categóricas, en socioloxía non o son, en psicología tampouco. Claro. Hai que, bueno, é preciso formarse constantemente, compartir, debatir, xenerar rede e escoitar as visións de que sintes como moi alleo a ti, non? Exacto.
Sí, porque nalgún momento chegou a ese camiño por algo, entón a Claro, mellor sempre pode aportar, non? E seguramente hai elementos de unión, porque eu é o que vexo, eu sempre hai con quen discute, con quen se discute o debate, sempre pode haber, e de feito hai normalmente elementos e a partir de aí, pois, mirar, non? Eu creo que a confrontación dialéctica ten que ser sempre, home, ten que ser, mm, eu entendo, porque eu que pasei por, a máis neste tema, non, que é tan visceral e que nos moviliza, nos remove moitas cousas internas, persoais, porque, bueno, a sexualidade é algo que nos identifica como suxeitos e iso é a maneira que temos de vivir a nosa intimidade. Entón, eu podo entender que as emocións moitas veces nos pegan, non? E xuzgamos e non sei que, bueno, pero, bueno, eu creo que de todo se pode aprender e con respecto a este tema sempre se pode considerar aportacións de incluso das persoas que non, evidentemente incluso máis das persoas que non pensan igual que ti. claro. Tamén bueno, é preciso xerar e incluir reflexións neste eido no ámbito da educación sexual, que estamos Exactamente. loitando tamén dende Sogasex, non? Que se inclúe a educación sexual dentro do currículum. É que eu creo que moito descoñecemento, bueno, falábamos de que para afrontar calquera problemática previamente hai que ter un coñecemento primeiro dos elementos que interveñen nesa problemática. E aquí neste caso, claro, a ver, a prostitución é un ámbito de estudio científico. É que parece como que non, a ver, parece que todo o mundo pode opinar como ou a violencia de xénero, é un ámbito de coñecemento científico. Sí que todo o mundo pode opinar, pero non todo o mundo ten criterio para opinar. É dicir, o criterio se forja. É Hai que dicir, o criterio, destacar. é dicir, claro, porque eu cando a veces digo aos alumnos, non, sí, pero se as opinións son como os cus, cada un ten a súa. Ahora, criterio para opinar, eso é outra cousa. É dicir, porque ti, dende a túa percepción, dende o teu pouco coñecemento que podes ter dun ámbito de estudio, pois opinarás daquela maneira, digo eu, non? É dicir, a ver, entonces, desde o mesmo momento en que consideras un ámbito de estudio que hai que ter que hai que ter, non é que haxa que ter, pero digamos que aquela persona que dedica o seu tempo, a súa vida profesional a ese ámbito de estudio, home, eu entendo que ten pois, un maior criterio, non? Entón, aí é onde empezamos. E no tema da sexualidade, bueno, como ti ben sabes, pois non é un ámbito de estudio recoñecido, é dicir, todo o que ten que ver ca sexualidade aínda está, digamos, aínda ten que reclamarse como ámbito de estudio académico, científico, bla, bla, e, de feito, non hai unha formación reglada nese ámbito, nin se dá a coñecer nos nenos e nas adolescentes e nos adolescentes e na vida adulta, non hai unha incorporación de algo tan fundamental que nos identifica tanto como suxeitos como é a nosa sexualidade e non está incorporada no currículum académico. Esa é unha gran eiva. Entón, se xa non tes nin o coñecemento, xa non digo científico, é que non tes nin o básico. É que non tes nin o básico, porque non cho dan na escola. Pois claro, a mí me di, non, explica multiplicar, ou explica en matemáticas, pero é que en sexualidade non se ten nada. Que se ten? Nada. Entón, claro, se o teu ámbito de aprendizaxe son a través dos sistemas de marketing que transmite a televisión e outros tipos de industrias que o único que queren é conseguir máximos beneficios para os seus negocios, pois te imagínate que imaxe máis distorsionada temos da sexualidade. Entón, claro, temos moito aínda que asentar na nosa sociedade para que eso sexa primeiro algo do que se teña coñecementos básicos, que sexa un ámbito de científico recoñecido como tal. E a partir de aí, entón, é cando, ao mellor, todos podemos ter un criterio para poder, non? E por iso que, claro, en sexualidade ainda temos moito camiño que facer, sí. Pois nada, darte infinitas gracias, Silvia, é un placer reencontrarnos tamén por aquí, Claro que sí, seguir para mí tamén. neste camiño, nestos códigos comuns, que é moi placenteiro, gracias en nome de Sogasex por colaborar con nós e axudar a visibilizar a realidade da prostitución, da explotación sexual e da trata. Moi ben, pois encantada e espero que nos vexamos pois noutros espazos. Tamén de reflexión, verdad? Un saúdo, ata logo. Ata logo.